Veño falar daquelo que dixo Castelao, que se usa moito como a consigna o de a tradición é a eternidade, e que ten é un concepto filosófico do seu tempo que outro filósofo escribiu amplamente sobre del. O que dixo Castelao vouno ler tal cual, para que o lembremos. A tradición é a alma eterna de Galicia, que vive no instinto popular e nas entrañas graníticas do noso chan. A tradición non é a historia, a tradición é a eternidade. Castelao naceu no 1886 e morreu no 1950. Houbo un filósofo, Hans-Georg Gadamer, ou Gadamer, creo que se di, que naceu no 1900. Foron coetáneos. E aquí el falou exactamente do mesmo. Falou de tradición, historia e tempo. E falou amplamente dunha forma máis filosófica. Mais o que di Castelao é como unha síntese daquela teoría de Gadamer que foi moi revolucionaria para a época, non? Introduciu á filosofía unha nova forma de ver o tempo. Quero eu crer que Castelao non liu a Gadamer, nin Gadamer sabía de Castelao. Ou pode que sí. Eu tentei buscalo hoxe á mañá e non atopei nada. Incluso busquei se alguén xa fixera esta relación, porque para min é moi evidente que dixeron exactamente o mesmo. Que isto confirmaría, se eles non chegaron a coñecerse, nin saber un do outro, confirmaría algo que dicía Risco, que ten que ver co inconsciente colectivo. Risco dicía que el estaba seguro de que as persoas estábamos rexidas como por algo invisible, non? Por unha forza ou que ao final é a idea junguiana do inconsciente colectivo e dos arquetipos, que ademais aí con Risco si que eu sei certo que el si que coñecía a Jung. Gadamer falou de tradición e temporalidade. El dicía, máis ou menos así exactamente, que a tradición é un horizonte no que xa estamos inmersas. Que é a idea de Castelao, é fabuloso. A participación activa de cada xeración, cada xeración nova que ven, ao participar activamente desa tradición, é a que fai que exista. Ese é o sentido da tradición. Que diría Castelao que vive no instinto popular. A tradición sería máis algo instintivo, algo que está en ti, que é vida. Que non sei se o dou explicado, pero sí que esa idea de que é instintiva, que diría Castelao, está no instinto, para min é esa idea de que a participación activa nela é o que a fai. Dixo Gadamer, a tradición é unha autoridade. Cando ti recoñeces a tradición como autoridade, ti non tomas unha posición na súa defensa, senón que o teu propio existir fai existir esa tradición, está absolutamente integrado. Ese horizonte no que ti xa estás inmersa. A túa existencia é tradición. É ese vive nas entrañas graníticas do noso chan, vive no instinto popular. Está integrada. Ti recoñécelo como autoridade e non, diría Gadamer, non se establece unha relación suxeito-obxecto, que é a tradición e a cultura.
senón que se establece un diálogo. É un diálogo entre iguais, é comunicación. Ti comunícaste coa tradición. E, dicía Gadamer, non precisas entendela. Non tes que entender a tradición. E isto, se ti vives así que de a carón do chan e hai cousas que che veñen dadas, eu publicaba onte nas redes, a min o concepto de galeguismo é unha cousa que me chegou moi tarde e a veces vin a xente adorando cousas que dis, para min xa eran vida, non? E si que é certo que ao mellor permíteche pôr en valor aquela túa vida, mais a forma na que a tradición existe é, desde a túa propia existencia, integrada nesa tradición. E isto que dixo Gadamer, que o dixo amplamente, que, é dicir, isto é así como 3 puntos que eu conto, pero el falou moi amplamente disto, non? Desa o innecesario que é entendela. Isto faise, que é? É unha superstición, hai un motivo, ti non precisas entendelo. Aí entra esa idea de, é que sempre se fixo así, como, é que iso non val. Mais, coa tradición, se fósemos a Gadamer, sería así. Eu non preciso entender por qué. Chega o Antroido, imos correr o Antroido. E que facedes? Pois o que se fixo sempre, non? Nos viñan os disfraces, imos polas casas. Imos polas casas, as persoas das casas nós non temos que explicarlle a que van, porque elas tamén viven nese horizonte da tradición. E saben que corres o Antroido. Por poñer o exemplo do Antroido. Mas calquera cousa, faise o magosto. Por que se fai o magosto? Porque se fai, porque sempre se fixo así. Ímonos xuntar, imos asar castañas, imos contar uns contos. Iso é o que Gadamer diría que é un horizonte no que ti xa estás inmersa. A tradición existe en tanto ti existes dentro dela. E é unha coexistencia. O que eu quería ir é a alma eterna de Galicia e fala desa alma común, dese horizonte no que xa estamos, non? A cultura non é miña, a tradición non é miña, eu non a fago, senón que é alma, xa existe. Mais é unha alma compartida. Vive no instinto popular, é nas entrañas graníticas do noso chan, que está a parte poética, é dicir, vive no instinto popular. É así porque é así, porque é instintivo. E eu estou aí vivindo esa tradición sen necesidade de entendela nin de interpretala, senón só vivindo. Por iso a tradición non é a historia, que diría Gadamer, non é algo que ti traes do pasado e colocas aquí diante de ti para mirala, para amosala, para facer nada con ela. Non é a historia, é a eternidade. Ocorre, sucede, en tanto existes, en tanto existes entre ela. É un pouco abstracto, pero eu creo que se entende.